Benvidos a Minuto 91 Galicia, o noso deporte galego. Presenta Neil Fernández. Venga, coge. Bueno, pois xa temos os dous equipos no terreo de xogo, comeza o partido. Aí temos ao Rápido de Pereiro, ca súa vestimenta habitual. Saúdos, Neil Fernández, aquí estamos, minuto 91. Laberinto Deportivo de Vía gestiona para captar as imáxenes deste partido. Derbi, aquí en Vigo. Vamos cos once iniciais de cada equipo. O Castrelos, con Yago, Diego, David, Pablo, Toki, Alex, José, Lombao Fran, Óscar e 24 para Yago tamén. Vamos co equipo da casa, o Pereiró. Aunque comparten instalacións e campo, hoxe o que xoga como locatario o equipo de Pereiró, que presenta este once inicial: Paulo, Jorge, Churo Tejero, Grosio, Uro, José Isugo, Fran, Unai, Cristian, Abraham. Este once inicial xa está en marcha o partido dende hai uns instantes. O colexiado vigués Martín Goce Veiga, desexándolle como sempre sorte ao colexiado. Logo teñen que poñer no seu bando ambos os dous conxuntos e afición. Como sempre pedimos o fair play, o xogo limpo. Bueno, estamos a principio de temporada. Cuidado que ve Racing de Castrelo buscando portería de Paulo. Que bonita xugada fai. Revira se deixa por o compañeiro. Bueno, que ocasión acaba de ter o Racing de Castrelo. Ah, no, evita o perigo. Rápido Pereiro sacando de atrás, facendo amago. A ver se chega. No, pode ser un contragolpe, vamos a ver. Retrocede todo Castrelo para atrás. Saque de banda. Saca outra vez coa dereita para arriba, porteiro. Yago en forte. Rafaino José. Agardando a Abraham. Bueno, vai Ferán, pero vamos a ver si chegan os dous xogadores. Bueno, Abraham aí loitando con José, pero quen a gana é José, o dorsal número 12. Buscando compañeiros. Resbala. E perde a posición do tiro. Bueno, foi a caída aparatosa, pero non aconteceu nada. Ergueuse rapidamente o xogador. Estaba cerca o colexiado. E transcurre o partido. E saca rapidamente Paulo. Non hai nadie aí, na dianteira. E recupera Yago para o cadro do Castrelos. Toca José. Deixa para o seu compañeiro David. Este máis á esquerda. Volta de novo José. Corte cara arriba. E vai ser dentro Coruncho. Saque de esquina pro equipo do Castrelos. Este é o grupo 12 da Liga Autonómica Galega. Estamos na provincia de Pontevedra, estamos en Vigo cidade, estamos co derbi. Día de sol, pero tamén un día radiante de felicidade pros siareiros do Celta de Vigo. Bueno, paseouse por diante da portería de Paulo. Ese balón escorado dentro parte esquerda do porteiro en saque de esquina. Falta. Así o indica o colexiado vigués Martín Goce Veiga. Vai sacar de banda. Levo por atrás. Non chega Abraham. Hai que inaugurar o marcador nesa última posición que ahora mesmo. Bonita xogada, vamos a ver, buscando compañeiros. De cabeza, loitando aí con Abraham, pero saca moi ben aí Uro. Este luns, os goles. Cruza, cambia totalmente para Abraham. Vamos a ver, coa esquerda, quere levarse. Sigue buscando, que bonita parede co seu compañeiro, cruza, que golazo! Que golazo, que bonita xogada do Pereiró! Como lle deixou a Abraham! Que golazo de Fran! Digo, primeiro tanto para o equipo que hoxe xoga locatario, o Pereiró, adiántase no marcador. Xogada maxistral, bonito o que fixeron os dous xogadores. Para os nenos, o seu parque infantil, o seu mundo de diversión. Si, en Café Bar Simplicio. Pensado para ti, pensado para eles. Cafetería Zapería. Restaurante Simplicio, Porriño. Rúa Ramón González, Rúa Mercado. Parque infantil gratis pros teus nenos. Ven a coñecelo. Más de 40 años llevando a tu paladar el mejor sabor del mejor pan de Porriño. Y también de empanadas, empanadillas, roscas, pasteles. Paso a nivel, calle Progreso Porriño. Más de 40 años. Se dice pronto. Por tierra, mar y aire. Últimos avances tecnológicos en imagen. 4K, alta definición. Filaero.com patrocina Minuto 91 Galicia. Muy pronto en Villagarcía de Arosa. Fariña Ferreño. Filaero.com. La última imagen que vas a disfrutar. A estirada de Iago non foi suficiente. Que bonito o que acabamos de ver ahora mesmo. Bueno, adiántase no marcador o cadro do Pereiró. Neste momento, tres puntos, lanzamento de Abraham. Coa esquerda e a dereita do porteiro Iago. Sí. A 4 minutos dos 30 da primeira mitade. Estamos no ecuador xa do partido. E temos un 0. Os primeiros tres puntos da tempada nesta segunda xornada de Liga Grupo 12 para o Rápido Pereiró. Bueno, quedábase só o xogador do Racing de Castrelos, pero xa tiña a man levantada o colexiado vigués. Estaba en offside, fóra de xogo para o Racing. E bonito Unai, levantando, erguendo ao compañeiro do Racing de Castrelos. Falta perigosa. Está lonxe da área grande, pero un tiro recto cara a portería de Paulo, que seguro está preparando xa a barreira. Tres homes aí. Tira a portería, pega na barreira, pero aínda ten opción o Castrelos de momento vai a sacar ese perigo momentáneo rápido de Pereiró. Seguro que as tornas estarán cambiadas. José, coa dereita para arriba por seus compañeiros. Enfádase. Ve que se perde facilmente esa posición. Se vai, pero quería falta, pero Unai se queda aí cas ganas de achegarse á portería de Iago. Réplica do Racing, que non vai chegar. Corta ben a defensa do Rápido Pereiró Churu. Luego hay otro partido donde lugar, juegan los de lugar amigos. Aquí. Sí, me ha dicho. Y tenemos jugado. Bueno, vamos a entrar nos últimos 10 minutos desta primeira mitade. 4:35 minutos, sigue valendo o gol de Fran. 1-0 dende o 15. Aquí no Monte da Mina. Primeiros tres puntos para o equipo do Rápido de Pereiró hasta ahora. Queda un mundo por diante, 55 minutos son. 10 pro remate da primeira. Vamos a ver o Racing de Castrelos, que está buscando imperiosamente o empate de momento. Cuidado que se vai solo cara a portería. Bueno, en fila portería. Corta ese avance rápido de Pereiró. Aí está David, sacando ese perigo de momento. Coa esquerda. Aí sacar de banda rápido de Pereiró. Vainos rápido, parece que están perdendo, teñen ganas, ansias de marcar o segundo. Olga para os seus compañeiros. Ui, que bonito, cuidado, que se queda solo, aí está Abraham. Vai a cruzar, primordial. José Vita, que se quedase só, compañeiro. Que pase maxistral lle facía Abraham para o seu compañeiro de novo Fran. Bueno, menudo tándem os dous xogadores. Esa xogada vai sacar o porteiro Iago, forte cuadrito para arriba. Falta favorable ao Racing de Castrelos, perigosísima de novo. Saca rápido, non dá tempo para máis. E agora finaliza a primeira mitade, 1-0 gaña Pereiro. Restaurante Sidrería Astur, Torneiros, Porriño. Tapas, bocatas, cenas de empresa, comidas para llevar. Todos los viernes, Tute, campeonato con grandes premios. Infórmate en el 650 829 310 y 659 509 961. En Torneiros, tu restaurante Astur, Sidrería. Llega el otoño. Ven a conocer ya la moda que se va a llevar. A Porriño. Ven a Velvet. Zapatos, moda y complementos. En Velvet tenemos ya toda la colección para ofrecértela. Ven a Porriño. Velvet. Alonso Serodio. Seguros. En Porriño. Sanguiñeda. Puxeiros. Alonso Serodio patrocina los directos de Nel Fernández. Alonso Serodio Seguros. Ven e infórmate en nuestras oficinas. Buscamos el que más te convenga. Con calidad, con seriedad. Alonso Serodio. Por algo tenemos más seguros que nadie. Ven a comprobarlo. Alonso Serodio patrocina el Club Balonmano Porriño. Estás a ver Minuto 91 Galicia. Cumprimos xa 7 minutos desta segunda mitade. Segue gañando o equipo que hoxe xoga de local, o Rápido de Pereiró. Segunda xornada de Liga nesta segunda autonómica, grupo 12. En corto. Olga ca esquerda. Aí está a defensa do Racing sacando ese dominio, mire, bueno, deulle malo. Ui, que xogada, menos mal que fixo alto sombreiro. Casi a perde, pero Churo traballou aí para evitar o perigo da dianteira do Racing de Castrelo. Bonito xesto do 4 do Pereiro. Deixa para sacar a su compañero Lombao. Vamos a ver. Sacó Diego. Ahí está buscando a Alex. Quería levar. Leva de cabeza Racing de Castrelos. Aí xa pelota tira. Frouxo, pero lanzamento a portería. De momento non piden troco, vamos a ver. Un estiramento, vamos a ver. Está o adestrador exercendo de doutor ahora mesmo. Bueno, pois hai un xogador xa facendo exercicios de quecemento pola banda. Vamos a ver se igual non pode seguir o partido o xogador do Rápido de Pereiro. Aí está loitando. O vai a sacar dende atrás. Bueno, como Este luns, os goles. Saca coa dereita. Vamos aí, erguéndose os dous. Gol! Indica o colexiado Martín Goce Veiga, empate do Racing de Castrelos. Dá o gol por válido, empate o Racing de Castrelos. Vamos a ver quen foi o autor do tanto. Bueno, pois, vale o empate para o cadro do Racing de Castrelos. Pero luego con la mano de Chavalín se complica la vida. 14 da segunda mitade. Empata casi que no mismo. Minuto que acadou Fran o primeiro tanto para Pereiró. Saque de banda. Bueno, como se escapa o xogador do Pereiró, que bonita xogada! Que ocasión! Consiga, vai facer a xogada personal tres compañeros aí diante, deixa de tacón para atrás, perde. Ahora cuidado que a réplica do Racing de Castrelos, tropeza, pero sigue buscando, cuidado. Pega en Jorge, saque de esquina para Racing de Castrelos. Falta. Érguese rapidamente. Aí temos a Hugo. Vamos a ver, o Racing de Pereiro busca o segundo tanto para facerse cos tres primeiros puntos do campeonato. De momento ten un punto ahora mesmo. Bueno, xa se ergue Hugo. Quéixase da espalda, vamos a ver si é capaz de seguir no terreo. Momento, retírase momentáneamente o banquillo. Bueno, menudo salto ahora mandar outra vez Churu. Increíble, qué maneira de erguerse este home. Ahora de cabeza, seu compañero réplica, cara arriba tamén. Cuidado que busca posición de tiro. Ben cortado pola defensa. Bueno, como se nota xa o tempo que está a facer, xa está pasando mella por algúns xogadores. Vemos que xa non están tan frescos como nos primeiros compases. Cuidado con esta xogada. ¡Ai, ai, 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 ai! Que bonito quería colocala como fixo rosco esférico. A dereita da portería defendida por Paulo. A ver, aí pica do equipo que se xoga da casa. Olga, xogador do Racing de Castrelos, cuidado, sae Paulo, menos mal, en dous tempos. Vaise de un, vaise de outro. Falta. Xogador de Alex. Aí está Doki. Aí amago de tirar. Pode ser das últimas xogadas de ataque do Racing de Castrelos. Falta. Vai sacar Doki, colga por arriba, dos xogadores. Señoras e señores, esto rematou. Prepárate. Todos os marcadores do fútbol galego. No Facebook, YouTube con Minuto 91 Galicia. Real Club Celta, Depor, Lugo. Os equipos da Segunda B. Terceira, Preferente. Primeira Rexional e Segunda. Luns en Facebook, YouTube, Google Plus, Alta Definición. O teu fútbol galego en Minuto 91 Galicia. Todos os luns.